Proposta da alcaldía de otorgamento de un nome, do nome dunha vía, a don Manuel Fraga Iribarne. Esto yo creo que es una cuestión de justicia, y en ese sentido, pues bueno, pues proponemos al pleno el otorgamiento del nombre de una calle de la ciudad a don Manuel Fraga Iribarne. Esa es la propuesta sincera y sencilla que se hace a este pleno, y a partir de ahora, pues bueno, me tiene la palabra los portavoces que deseen hacer uso de la misma. Gracias, señor alcalde. Eu non quixera comezar a miña intervención de outro xeito que coa mesma firmeza e sinceridade coa que defenderemos a continuación a nosa posición sobre este tema, voltar a trasladar a máis absoluta repulsa do Bloque Nacionalista Galego a respecto da agresión sufrida na sede da Fundación Fraga en Vilalba, así como desexarlle ao señor Fraga Iribarne e a súa familia que pase o mellor posible os problemas de saúde que atravesa. Dito isto, como saben todos e todas as presentes, este non é un debate novo neste pleno. De xeito directo ou indirecto, ten xurdido en diferentes ocasións. Por ese motivo, non collerá de sorpresa a ninguén a posición de voto que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego manterá ante esta cuestión. A mesma posición que mantivemos durante todo este tempo, a nosa disconformidade de adicarlle unha rúa en Santiago ao señor Manuel Fraga Iribarne. Adicar unha rúa a unha persoa que ocupou importantes cargos institucionais non forma parte de ninguna disposición legal, nin de ningún compromiso institucional obrigado, nin tan siquera das normas de cortesía institucional. Esta proposta, polo tanto, emana dun sentido non de institucional supremo entre aspas, senón que responde a unha decisión de tipo político. De tipo político e non neutra, precisamente, senón que unha proposta de elevadas connotacións ideolóxicas e partidistas que nin siquera previsible respaldo do Grupo Socialista pode ocultar. Sácase peito dunha exigua maioría absoluta para honrar o que foi durante moito tempo o líder do seu partido e un referente histórico da dereita española. Falamos de impor un recoñecemento social perenne a unha figura sociolóxicamente controvertida e sobre a que nin moito menos existe consenso social. O grupo de goberno podía traer hoxe a este pleno unha infinidade de propostas de nomes para que formasen parte do noso rueiro, de acontecementos históricos, de lugares, de obras artísticas e, por suposto, de persoas, persoeiros e, por suposto, tamén de representantes políticos. E seguro que en moitísimos deles poderíamos estar todos e todas de acordo. Non o fai e decide traer unha proposta que de antemán sabe que non permite o consenso neste pleno e moito menos na rúa. Ten toda a lexitimidade que lle deron as urnas para propor o que estime oportuno neste pleno, pero ter a lexitimidade non é sinónimo de ter a razón. En este caso concreto, desde o Grupo Municipal do BNG, entendemos que existen razóns poderosas para non outorgarlle ao señor Fraga Iribarne unha rúa da nosa cidade. Na documentación entregada para este pleno, axúntase unha pequena reseña biográfica do señor Fraga, un tanto sui generis. Por certo, non só non está en galego, senón que incumpre a lei de normalización lingüística, que xa vexo que tampouco lles importa, porque se non me trabuco, Vilalba está na Comunidade de Madrid, o señor Fraga creo que naceu en Vilalba, na provincia de Lugo. Pero a marxe da súa grande preocupación polos usos do galego, da que xa nos deron boa conta hai uns minutos, e da que, por desgracia, seguro que teremos moitas ocasións para as que falan neste mandato, sí que hai algo que, cando menos, é chocante nesa escolma biográfica. A única mención que aparece a vida política do señor Fraga anterior a 1978 é a seguinte, e leo textualmente: ministro de Turismo entre 1962 e 1969. Desplegou unha notable labor al frente da cartera hasta constituir al turismo en la primeira industria del país. En estos años se puso en práctica unha política de expansión e ayudas oficiales al sector privado, acompañada dun fuerte impulso á creación de paradores nacionales. E daqui saltamos o ano 1978. Non lles choca nada neste parágrafo. Non botan en falta nada. Desde logo, nos sí. Faise referencia a que foi ministro, pero non a que foi ministro dunha dictadura da que foi copartícipe ao máximo nivel. Dunha dictadura da que, por certo, nunca renegou nin condenou, e que tivo unhas consecuencias absolutamente terríveis para moitas persoas deste país e do conxunto do Estado español. Non foi ministro de Turismo, foi ministro de Información e Turismo,
E ese lapsus, claro que ten un pase, e é normal que se esqueceran de metelo, porque calificar de información o que facían non ten moito que ver co que nos di o dicionario sobre o seu significado real. Información libre e rigurosa non foi do que se encargou naquela altura o señor Fraga. Si que se encargou pola contra, despois de asinar colectivamente en Consello de Ministros a execución de Julián Grimau, de contrarrestar propagandísticamente o acontecido, como tamén sucedería durante o proceso de Burgos. De informar, pouco. Agora ben, de censurar sí que sabía bastante o señor Fraga, que tivo un papel ben destacado no aparello de censura de Franco, chegando a prohibir obras como Sempre en Galiza ou condenar a Alberto Míguez pola publicación de El Pensamiento Político de Castelao. Iso sí, na súa etapa democrática non tería problema en ir cada 25 de xullo a por flores en Bonaval sobre a tumba de Castelao ou repartir medallas co seu nome. Isto non é unha opinión de quen lle fala, é un feito obxectivo, contrastado e contrastável. E para o Grupo Municipal do BNG, motivo máis que suficiente para non honrar unha figura destas características con independencia do seu rol como presidente da Xunta de Galiza, por certo, tamén máis que discutível. Hai uns minutos o señor alcalde nos ilustraba con que todo santo ten un pasado. O señor Fraga, desde logo, non foi ningún santo. Pero certamente todos temos un pasado e non se pode borrar nin descafinar a gusto do consumidor. No BNG acreditamos en que a única posibilidade de non cometer erros do pasado é coñecelo. Nada se crea sobre a base do medo, da mentira, da ocultación ou a manipulación. Xa sabemos que o Partido Popular non comparte esta opinión e, de feito, vostede, señor alcalde, ten explicitado neste pleno a súa posición ao respecto e votado en contra das iniciativas que o BNG trouxo a este pleno en referencia a quitar das rúas toda a simboloxía do fascismo e recuperar a memoria e honrar as vítimas. A importancia da memoria histórica radica en colocar a cada quen onde lle corresponde. A uns sacalos do esquecemento e dar a coñecer os seus logros ou feitos que protagonizaron ou sufriron, e a outros destapar as vergoñas que permanecen ocultas. Nese sentido, suscribimos o obxectivo último da Lei da Memoria Histórica. Outros, evidentemente, non. Votaron en contra no seu día nas Cortes e hoxe actúan en consecuencia. Esa lei, no seu artigo 15, relativo a símbolos e monumentos públicos, recolle que as administracións públicas no exercicio das súas competencias tomarán as medidas oportunas para a retirada de escudos, insignias, placas e outros obxectos ou mencións conmemorativos de exaltación persoal ou colectiva da sublevación militar, da guerra civil e da represión da ditadura. Cremos que o espírito e a letra desta lei son contrarios a homenaxear co nome dunha rúa a unha persoa que ostentou as responsabilidades de ministerio nesa ditadura, con independencia dos seus feitos posteriores. Pero é máis, rectificar non sei se de sabios ou non, pero no caso de quen colaborou co franquismo, rectificar e pedir perdón é de xustiza. Até onde eu coñezo, nunca escoitei unha palabra de arrepentimento do señor Fraga ao respecto, máis ben todo o contrario. Como me gustaría, señor alcalde, que o mesmo empeño que pon en honrar a quen foi ministro de Franco o tivese en facer un recoñecemento institucional agora que se cumpren 75 anos do golpe de Estado franquista a todos os veciños e veciñas de Compostela asasinados, torturados, exiliados ou encadeados a comecer polo alcalde desta cidade de altura, don Ánxel Casal. Vostedes, desde logo, están lexitimados para dar este debate e gañalo porque a aritmética electoral non permite discusión. Pero esa aritmética non lle resta ni un ápice de lexitimidade a quen defende o contrario. Se o guión se cumpre, ou se a posición deste pleno negativa a esta proposta será unha posición cuantitativamente minoritaria, tan só 3 dos 25 concelleiros e concelleiras. Estou firmemente convencido de que esa non é a proporción que hai hoxe nas rúas de Compostela. En calquera caso, remato, onte, nunha das pancartas da escena final do Barreiro de Sevilla, liamos un dos eslogans xa recurrentes do momento 15M, que non se calle la calle. Fraga ten atribuída a contraria, la calle es mía. Pois ben, don Manuel, parece que ser que sí, que gracias á vontade maioritaria deste pleno e moi o pesar do Bloque Nacionalista Galego, por fin la calle é suya. Moitas gracias. Nos por eso hoxe imos a votar a favor desta proposta que máis alá de controversias políticas indudablemente reconoce a un presidente que quixo e quere a Santiago, que comprendeu a Santiago.
Tan solo quisiera destacar que con esta propuesta se pone fin al vergonzoso secuestro democrático que ha padecido la ciudad de Santiago durante años. La ciudad mayoritariamente quería y quiere reconocer a Manuel Fraga y durante años el sectarismo de una minoría que impidió que se diera forma a la voluntad de una inmensa mayoría de ciudadanos. Señor Bugallo, nosotros no ponemos en duda la consideración que usted le tiene al señor Fraga, no la ponemos en duda, pero sí ponemos en duda su valor para ser consecuente. Usted se acaba de explayar ahora sobre la figura de don Manuel Fraga, sobre el papel tan importante que don Manuel tuvo en nuestra ciudad, pero usted se arredó mucho, por mucho que quiera usted justificarse ahora. En todo caso, valoramos que se sume ahora a este reconocimiento. Respecto a la intervención del BNG, en fin, ¿qué quieren que comente? Todos recordamos de niños por haber favor, visto... ruego al, hombre, al público que, asistente que mantenga G, en orden, G, por favor. Si hablo castellano, si galego no lo puedo decir y G no lo puedo decir. En fin, respecto a la intervención del BNG, todos recordamos de niños haber visto películas o dibujos animados en los que con ocasión de alguna comunicación se leía o se escuchaba. Este mensaje se autodestruirá. Pues bien, es tal la bilis y la acidez que segrega el bloque nacionalista gallego con su discurso que también cabe pensar que el efecto del ácido destruirá su mensaje. Claro que es tan mezquino el mensaje que cabe pensar que la advertencia cinematográfica que antes comentaba será otra. Cabe pensar que el discurso de hoy del bloque nacionalista gallego va precedido por una advertencia más contundente, la que dice, esta organización se autodestruirá, porque con semejante discurso, en fin, creo que la intervención del bloque nacionalista gallego podría titularse Tratado Práctico de la Mezquindad Humana. Señor alcalde, gracias. Gracias. Con esta propuesta hoy somos más libres. Con esta propuesta hoy somos más justos. Muchas gracias. Señora Prado, eu que discrepo totalmente da súa intervención e da súa postura, podo asegurar que nunca calificaría de mezquino o discurso do Partido Popular. En calquera caso, son diferentes criterios de ver e entender as diferentes posicións políticas. En calquera caso, discrepo, pero non considero mezquino. Sí que considero mezquinas algunhas cousas que a continuación comentaré. En calquera caso, eu creo que é certo que hai unha cousa que hai que recoñecer e é que posiblemente o Partido Popular actual acabe facendo boa fraga. E iso sí que é certo, non? Porque vivimos unha etapa histórica na que posiblemente pois, o noso idioma, a nosa cultura, pois nunca sufriu tantos ataques, o noso autogoberno nunca sufriu tanto desleixo, os nosos servicios sociais básicos, a educación, a sanidade, nunca estivo tan cuestionada e posiblemente a cidade de Santiago tan mal atendida desde o goberno central, desde a Xunta de Galiza como está agora mesmo, non? En calquera caso, eu o que sí que lle quero dicir é que todo o relatorio de cousas que se pode dicir do señor Fraga, como se comentaba hai un minuto, son opinábeis. E haberá xente que opine que fixe unha xestión estupenda, hai xente que opina que fixe unha xestión regular e hai xente que opinamos que non fixe unha xestión nin estupenda nin regular, non? Porque seguro que non todo mundo opina o mismo da xestión do Prestige, seguro que non opina todo mundo o mesmo da xestión das vacas tolas, seguro que non opina todo mundo o mesmo sobre a xestión medioambiental de Sogama e Minicentrais, seguro que non opinamos todo o mismo da política laboral, da política social, etc., etc. E, polo tanto, é todo opinable. Eu, agora, o que sí que teño que reconhecer é que para mí o señor Fraga tiña unha virtud que hoxe pouco común e a que non tiña pelos na lingua, que falaba moi claro e en todo o que decía deixaba entrever claramente cal era o trasfondo do seu pensamento político. Eu como vexo que se vai aprobar por inmensa maioría esta rúa, o que quero facer a proposta que consideren ao lado do nome de Manuel Fraga na placa colocar algunha desas frases que eu creo que acaba un pouco describindo, non? Sobre todo as do Fraga demócrata de toda a vida, non? Cando dicía con Franco sempre era posible entenderse. Eu engadiría algúns máis que a outros. Ou aquela del franquismo asentado las bases para unha España con máis orden. Ou aquela outra de la legalización del Partido Comunista es un verdadero golpe de Estado. Ou aquela outra que nos adicou os nacionalistas moi cariñosamente. A los nacionalistas habría que colgarlos de algún sitio. Pero poden escoller outra dun tema especialmente delicado e sensible e preocupante como a violencia de xénero.
Este caso se limita a una conducta incorrecta. El alcalde ha actuado desde la buena fe. Me siento avergonzado de la hipocresía de los grupos de izquierda y los colectivos feministas que me reclaman que me apiade de la pobre niña cuando han estado luchando por el aborto sin condiciones, por el amor libre o por las parejas de hecho, aunque sean del mismo sexo. Vamos a dejarnos de menudencias. Esta menudencia, porque si no se acorda, señora Prado, era respecto do alcalde de Toques. O fraga respetuoso ca diversidade sexual, non, aquel que decía, yo no tengo nada contra ellos, si nacen así, pues que se le va a hacer, pero que no digan por encima que se ponen orgullosos de funcionar al revés. O aquela que decía, usted comprenderá, esto decía ya unha xornalista, non, que lle preguntaba que opinaba o señor Fraga de homosexualidade, usted comprenderá que el que no prefiera unha señora guapa como usted, pues algo raro le tiene que pasar. O aquel que decía, la homosexualidade es una anomalía, las personas que nacen así porque los cromosomas se equivocan, tienen derecho a un cierto reconocimiento. Ou si no poden escoller a do Fraga feminista, esta é das boas. Si a unha mujer le preguntan con cuantos hombres acuesta, non suele dar unha resposta absolutamente certera. Pero si non lles vale esa, poden meterse coas do Fraga comprometida cos movimentos sociais. O Partido Popular ahora no presente está moi preocupado o 15M. Fraga está máis preocupado de nunca máis. Segundo él, nunca máis confesou que non é benéfica. Está para protestar. Por certo, que descubrimento, eh? E eso se llama batasunizar. Ou cando calificou a esa mesma plataforma, a máis importante da historia deste país, dicindo que todas as persoas que nos movilizamos a aquela altura, pois o único que facíamos era berrar o noso rencor polas esquinas. Podería seguir así, señora Prado, durante moito tempo. En calquera caso, o único que lle digo é que creo que non se pode separar a figura dunha persona como Manuel Fraga. Manuel Fraga é un para ben e para mal, cos seus defectos e cas súas virtudes, e nos entendemos que, como decía antes, que o pasado dunha persoa non se pode edulquerar, non se pode descafeinar e non se pode manipular. E nos creemos que unha persona que foi ministro dunha dictadura fascista non debe ter o reconhecemento dun concello como este. Moitas gracias. Moitas gracias. A favor da proposta de unha acción de rúa, de unha rúa, de dedicación de rúa do Manuel Fraga. Gracias. Votos en contra. Gracias. Gracias. Bueno.